O Concello da Pobra vén de presentar o novo número da revista Foro Galicia e Valle Inclán, que segue a chegar novos detalles sobre a vida e obra do escritor galego. A publicación continúa facendo descubrimentos sorprendentes sobre a súa traxectoria. Este número céntrase en dúas novas facetas da vida do autor de Tirano Banderas. En primeiro lugar, explora a súa faceta sindicalista, un aspecto pouco coñecido da súa traxectoria, e tamén afunda na enorme popularidade que alcanzou en Rusia, onde as súas obras comezaron a ser introducidas e lidas dende 1912. Grazas ao traballo de investigadores e ao acceso ao seu arquivo persoal, a revista ofrece unha visión máis completa e precisa da súa figura, corrixindo mitos que durante anos rodearon a súa figura. No fondo é democratización do saber, é dicir, divulgar os coñecementos, que as investigacións se baseen realmente en investigacións e non en escolástica, non en repetición do que fixeron outros e outros e outros e outros, sin contrastar nunca as fontes. Eso levou a moitos errores, eso levou a moitos tópicos sobre Ramón del Valle Inclán e moitos malentendidos, vale? Entonces, do que se trata é iso, acudir ás fontes orixinais, estamos falando de prensas e revistas contemporáneas a Ramón del Valle Inclán, e en moitos dos casos, bueno, pues aproveitando que Xaquín del Valle Inclán ten o seu propio arquivo personal con documentación inédita e, sobre todo, unha cabeciña estupenda para buscar e para plantexar novas temáticas non suficientemente estudiadas, pois é o que pretende esta revista. Xaquín del Valle Inclán tamén destacou o apoio crucial que recibiu da bibliotecaria Elena Braunova, da Universidade Estatal de San Petersburgo, quen axudou a localizar primeiras edicións das obras de Valle Inclán traducidas ao ruso. Así mesmo aproveitou para falar dos obxectivos que persiguen coa publicación desta revista. Queremos ser unha revista de investigación e divulgativa. Sobre Valle Inclán, por que investigar? Por que non se investiga, literalmente. Levamos repetindo 60, 70 anos os mesmos datos. E ninguén se molesta en comprobar se son verdade. Bueno, nos imos precisamente a comprobar se son verdade e a amosar divulgativamente que hai moito máis que investigar. O alcalde José Carlos Vidal subliñou a importancia de iniciativas como esta, que permiten difundir o traballo de Valle Inclán non só en Galicia, senón tamén a nivel internacional, e tamén agradeceu a colaboración constante do museo e do propio Xaquín del Valle Inclán na difusión da súa obra. Bueno, eu creo que é moi difícil atopar xornadas por aí e, sobre todo, bueno, xa na nosa comarca é imposible, non? Pero, bueno, incluso en Galicia, unhas xornadas que leven celebrándose 27 anos é moi complicado atopalas. Eso fala moi ben, pois, do tipo de organización que se está facendo en este sentido e, desde logo, bueno, en concreto, fala moi ben de Antonio porque é o que realmente, digamos, é a alma destas xornadas. E el foi, ademais, o que as estuvo organizando durante todos estes anos. O número, que está disponible por 7 euros tanto no museo como na web da publicación, é unha oportunidade única para profundizar na vida e obra deste coñecido autor da literatura española. A revista, que se edita en galego e castelán, segue a ser un recurso valioso para os interesados en coñecer as múltiples facetas de Valle Inclán e achegarse a aspectos inéditos da súa biografía.